A inauguración do Festival Cultural de Verán de Barbadás tivo lugar hoxe no Parque dos Patos, onde se presentou unha programación que inclúe espectáculos de maxia, música, circo e teatro, entre outros, dirixidos a todos os públicos. As actividades desenvolveránse do 26 de xuño ao 29 de agosto a partir das 9 horas. Creo que somos un referente a nivel cultural na comarca de Ourense. Hai actividades culturais para todo tipo de públicos desde o próximo xoves hasta o final do mes de agosto, actividades que engloban circo, títeres, música, teatro, e creo que é unha actividade cultural dirixida a todos os públicos. Como ben dicía Victoria, convidamos a todos os veciños e veciñas do noso concello a que acudan aquí os xoves, disfrutar desta paisaxe que é francamente agradable, que ademais é refrescante porque temos 2 ou 3 grados menos que noutras zonas da Valenzá, e que veñan veciños e veciñas de outros concellos porque creo que hai unha actividade cultural intensa, extensa e que merece a pena ser disfrutada. O Parque dos Patos da Valenzá será un dos escenarios principais onde actuarán grupos como Guezos e Gin Tonis. Tamén haberá actividades para a mocidade como Barbadás ten rima e campamentos de verán para nenos. Este sitio onde estamos, que é o Parque dos Patos, pois é un sitio xa de referencia dende xa fai máis de 10 anos que se celebran aquí os veráns culturais, co cual toda a veciñanza coñece este sitio e sabe que todos os xoves teñen aquí unha cita. E como xa tamén é tradicional, pois vamos a comenzar cos concertos de fin de curso da Escola Municipal de Música de Barbadás. Será o mércores e o xoves da vindeira semana, primeiro será a banda infantil e logo o xoves será a banda juvenil. O programa Xoves con Cultura ofrecerá actuacións de teatro, música, circo e comedia todos os xoves de xullo e agosto. O Concello de Barbadás incrementou a oferta cultural e o orzamento para este ano, destacando a variedade das propostas. A programación do Verán Cultural de Barbadás leva moitos anos tratando de ser unha programación ampla, variada e sobre todo unha programación familiar que se dirixe a público de todas as idades. Unha programación este ano tratamos de un ano máis, un verán máis, de que sexa unha programación multidisciplinar que combine distintas disciplinas como circo, teatro, títeres, música en directo, o que se pretende é precisamente pois que a veciñanza, veciñas e veciños de Barbadás e dos arredores que disfruten da cultura.